cando me convidaron, cousa que me honra moito estar neste congreso sobre Valentín Paz Andrade, despois de darlle voltas, decidí non falar estritamente do tempo que trata Valentín Paz Andrade na súa obra, senón facer unha aproximación a ese tempo, pero tratando non tanto da época contemporánea como da época moderna. Está claro que os problemas que tratou Paz Andrade, como outras persoas de moita significación, cando toma a Galicia como tarefa e interpreta a marxinación, pensando a Galicia desde a súa economía, a súa historia e a cultura, Galicia como un país atlántico, frente ao mar, exactamente, o tratamento que lle dá a lingua, o seu traballo no xornalismo, no galeguismo, e incluso a súa presencia na transición despois da ditadura franquista, e tendo en conta que formaba parte, amigo de Castelao, por outra parte, formaba parte diríamos, da aventura nacionalista do Partido Galeguista e despois tamén, pois, el céntrase basicamente en combatindo a marxinación de Galicia e abrindo horizontes para o noso país no mundo, céntrase basicamente no tempo contemporáneo. Pero, claro, todo o que pasou no tempo contemporáneo viu moi condicionado polo tempo anterior. E non quero ir máis alá, pero desde o final do século XV hasta o final do XVIII, o principio do XIX, ocorreron cousas que aínda están presentes hoxe en Galicia. Hai problemas de Galicia ou configuración da sociedade galega que veñen de máis alá e dixe, bueno, pois vou facer unha aproximación a ese tempo. Por outra parte, corresponde con cousas que estou facendo, traballos que teño outro alcance que estou facendo, e para facer unha cosa complementaria da posición do galeguismo en xeral e moi especialmente de Valentín Paz Andrade. Elexín un título un pouco apresurado pola ausencia que me puña desde a Real Academia para poñer un título ao traballo cando ni sequera pensara nel. O título sería Os ancellos mariñeiros de Galiza, porque, primeiro, corresponde a unha frase de Castelao que eu utilicei xa outras veces, teño que confesalo, e, ademais, Castelao e Valentín Paz Andrade eran moi amigos. En todo caso, Valentín Paz Andrade, se algunha amizade recupera continuamente justamente a de Castelao. Por outra parte, era evidente que foi así, pudo haber discrepancias entre eles, incluso como as fotos mismos que facendo parella así o din, non? Pero ao mesmo tempo pensei, bueno, vou poñer como título para un relato da resistencia, porque contra outras voces que interpretan o pasado de Galicia, eu creo que a resistencia da sociedade galega de formas moi diversas, desde os reis católicos diríamos, dominaron o país con formas determinadas que agora vou a intentar incorporar brevemente. Desde ese momento hasta hoxe hubo unha decisión máis ou menos pensada, pero eficaz, de acabar co reino da Galicia con todo o que se significaba. O que significaba históricamente na península e o que iba a significar despois. Cando chegamos ao principios do XIX, o reino se enfrentou co tempo contemporáneo nunhas condicións que condicionaron o futuro e viñan condicionadas polo pasado. Ese pasado, de alguma forma, vou dicir, estamos, diríamos, aquí moi en confianza todos nós, vou dicirlo brevemente e procurando non alargarme indebidamente, non? Cando o reino de Galicia perdeu a autonomía que aínda conservaba desde o século XIII, pensade que, contra moitas ideas que circulan por aí, o reino de Galicia foi realmente independente durante 7 séculos, foi o primeiro reino independente dentro do Imperio Romano como reino galaico, e durante 4 séculos era o reino cristián convivindo co reino musulmán, que foi o resultado da islamización do reino visigodo, e nese territorio
do reino galaico foise construindo un reino medieval que para todo o mundo era o reino cristián e era o reino galego, o galaico, máis alá das fronteiras actuais. Efectivamente, o reino de Portugal, por exemplo, é unha Galicia que se fixo independente por razóns que son ben coñecidas históricamente, e incluso o reino de Galicia está escrito en todos os testimonios, e así, ademais, pois chegaba prácticamente até o Pisuerga, non? E ocorreu nese momento por un conflito que houbo dos propios Trastamara ou relacionado con él, porque naquele momento se iba a haber reinos que confluíran varios, diríamos, coroas que confluíran varios reinos, o normal é que hubiera unha confluencia entre o chamado de Castela, o chamado de Galicia e de Portugal, que tiñan lazos moi profundos naquele momento, e non exactamente diríamos, co reino catalán aragonés, que era máis alleo. Próximo tamén, pero era máis alleo. O que pasa que nese momento ali gobernaban os Trastamara e aquí tamén gobernaban os Trastamara, e incluso o rei de Portugal, Alfonso V, era fillo dunha Trastamara, unha irmá do pai de Fernando o Católico, precisamente, non? Pero nesa circunstancia, os reis católicos se fixeron ilexítimamente coa coroa, coincidiu eso co tempo que a nobreza galega, por así decirlo, foi dominada e se produciu unha situación perversa, diría eu, non? A nobreza e a Igrexa foron dominadas, a nobreza foi impedida de gobernar en Galiza, creáronse as institucións da audiencia, do capitán xeral, etc., pero durante séculos esas institucións foron gobernadas por xente allá a Galiza, non? A Igrexa foi dominada, a Igrexa naquele momento, o arcibispado de Santiago, iba desde todas as dióceses galegas hasta Ávila e Badaxoz, era un elemento poderosísimo en toda a península, e foi tamén gobernada durante séculos por arzobispos alleos. Eso pasou hasta hoxe mismo, non? Incluso no século XIX despois, durante épocas tan definitorias da transición ao tempo contemporáneo, estivo gobernado a maior parte do tempo Galicia por bispos alleos, eran andaluces, etc., e eran claramente absolutistas e aliados coa monarquía, non? Pero ao mesmo tempo que fixo isto, fixeron isto os reis católicos, pero tamén Carlos V e os primeiros Habsburgo, fixeron que a nobreza e a Igrexa conservaran os señoríos eclesiásticos. O 90% do territorio galego era dos señoríos que permaneceron hasta o século XIX, primeiro, o sea, quedaron dominando aquí, pero como institucións, unhas estaban mandando a Madrid, como pasa hoxe tamén, e outras foron ocupadas en Galicia por xente allea. De tal maneira que o país quedou descabezado e, ademais, o que eu chamei antes, nunha situación perversa, non? As clases dirigentes galegas pasaron a mandar xunto coa monarquía en Madrid, pero, en cambio, foron impedidos de gobernar aquí, pero, en cambio, conservaron os señoríos e Galicia foi gobernado por xente allea. E unha cosa moi trascendental, a partir de 1500, poñamos por caso, a lingua que era falada por todo o mundo aquí e que se utilizaba todos os documentos de bispos e de nobres, etc., curiosamente, cando Alfonso X, que tamén era de orixe galega, pasou do latín ao romance, e neste caso ao castelán, en todo o reino de Galicia non se pasou ao castelán, no único sitio onde non pasou iso. O sea, aquí o paso do latín ao romance pasou ao galego en Galicia como fixera Don Dinís, exactamente o mismo, pero nese momento hubo un corte radical. O sea, non hubo ningún esmorecemento do galego, nin que se impuxo por unha potencia cultural ao castelán, simplemente na administración, na Igrexa, etc., deixouse de utilizar o castelán, pero tamén é certo que esa lingua, un milagre que non sei se habrá máis países no mundo que tamén o gozarán del, a lingua galego permaneceu viva durante todos eses anos, vivísima, e para min evolucionou tamén desde o galego medieval, máis ou menos en paralelo que o portugués, o galego de Portugal, claro,
no referente, me explico, á lingua falada, porque a lingua escrita únicamente se escribía en Portugal e tuvo a súa evolución, pero o galego falado, aínda hoxe, en moitas formas, o que se toma por galego está en Portugal e se toma en Portugal está en galego, e hai unha serie de eleccións que poden diferenciar, pero que basicamente é o mesmo. Nese sentido, para probar que a nobreza galega era a que mandaba ali, dos grandes de España de Carlos V, unha boa parte eran casas galegas, eran os Monterrey, os Lemos, os Andrade, os Zúñiga, hai unha chea de grandes de España que eran galegos e outros moitos, de tal maneira que permaneceron gobernando fora cando aquí gobernaban xente allá. Estiveron no poder na corte, pero ao mesmo tempo exerceron como vicerreis tanto en Europa, os Lemos de Italia, de Nápoles son ben coñecidos, pero tamén en toda América, e ocuparon postos relevantísimos do Consello Real, da Inquisición, etc. Non fai falta que vaya dicindo nomes, en todo caso non me quero alongar, pero efectivamente se daba esa dualidade. Deixaron aquí unha sociedade de tipo feudal e, en cambio, gobernaron outros lugares e Galicia foi gobernada por xente allá sistemáticamente. Os nobiliarios eran de Igrexa e da nobreza, como é evidente, e durante un tempo, durante todos os séculos, foron as terras aforadas á fidalguía e a fidalguía aforou aos campesiños e a sociedade campesiña, diríamos, mantívose firme, defendeu, utilizou a cultura no mundo rural. Excuso decir que a cultura rural daquel tempo era infinitamente máis rica en canto a léxico e a utilización da lingua que o mundo industrial. O mundo industrial é outra cousa, pero desde o punto de vista da lingua é moito máis pobre que a lingua rural, en todo caso, na que se manifestaban todos os sentimentos e a vida da nosa xente. Por outra parte, Galicia non foi incorporada a un Estado moderno. Foi incorporada, pero non a un Estado moderno. Noutros sitios pasou, incluso eso pudo producir que houbera unha tendencia máis forte cara diríamos, a perda da identidade propia dos distintos reinos, pero a realidade é que Galicia non se incorpora a un Estado moderno, sino que, por obra de matrimonios de reis católicos e por outras circunstancias, realmente se integrou durante séculos, sobre todo nos Habsburgo, pero tamén despois, nun conglomerado de reinos que abarcaban toda Europa sin contar América. Carlos V non era Carlos I, era Carlos V. O sea, cando se fala de que o Estado español, ou España de nación de los sacerdotales católicos, é dunha mentira, por decir esa palabra, unha ignorancia da historia tremenda, porque, diríamos, incluso os reinos da península estiveron ao servicio das aventuras da monarquía de Habsburgo e despois da Borbón. A lingua se mantivo, o campesiñado, a pesar de todo, mantivo a economía, pero a través dos foros, todo o froito do traballo dos campesiños non iba a potenciar o comercio, o desenvolvemento económico, sino iba a obras suntuarias, ao despilfarro e incluso a manter as casas dos nobres en Madrid. Os mismos nobres que facían de mecenas con Lope de Vega ou con Cervantes eran os que pertencían a xente que denostaba os galegos de Madrid porque falaban galego. Eran os únicos desa coroa centro-occidental, da antiga coroa centro-occidental, que non falaban castelán. E eran denostados porque eran parvos porque falaban galego. Pero eses mismos louvaban aos seus mecenas que eran galegos e incluso Madrid vivirían, lóxicamente, das terras que lle deixaran aquí durante séculos. A pesar de eso, o sea, con eso, ocurrieron dos fenómenos que decidiron bastante, diríamos, o curso da economía galega. Un foi que coas guerras dos Habsburgo, con todas as potencias europeas, e aquí xa non me quero exceder moito, ni moito menos, pero é, diríamos, enormemente instructivo o que pasou,
básicamente que as potencias do Atlánticos diríamos, a vocación mariñeira de Galicia foi interrompida. Durante a Idade Media, Galicia comerciaba co Mediterráneo, co Atlántico, tiña comercio con todo o mundo coñecido naquel tempo. Non vou a citar agora portos de Galicia e portos de toda Europa que así o demostraban por toda a costa atlántica, pero incluso no Mediterráneo e no propio Báltico. Cando foi decapitada Galicia, esa autoridade mariñeira de Galicia foi interrompida. Eu coido, pasa que, de logo, esta idea que expreso aquí aparece tamén nas fotos portuguesas, inequívocamente. O sea, había o comercio marítimo con Portugal, pero ao mesmo tempo había un curso moi paralelo, de tal maneira que a aventura dos portugueses debían ter 1,5 millón de persoas ou así, polos mares do mundo, foi unha sorpresa universal, por así decirlo, e Galicia quedou separada de esa corrente que lle pertencía comúnmente tanto a Galicia como a Portugal, e despois, a parte das guerras, Galicia foi marxinada nas relacións con América. Relacións con América que tamén provocaron moitas guerras, pero que foron favorecidas os portos de Andalucía, de Sevilla e Cádiz, nun problema que se estendeu durante toda a época moderna. Pero, ao mesmo tempo, non foron favorecidas as actividades económicas que podían ser obxecto de comercio internacional ou exterior, que en todo caso se practicou, e xente como Xoán Carmona e outros indican claramente hasta que punto, cando chegou ao final da época moderna, incluso todos citan a Campomanes, cando decía que tiña unha economía máis equilibrada e máis rica que a da Cataluña, naquele tempo, ao final do XVIII, e o propio Paz Andrade fai esa cita, non? O sea, Galicia chegou ao final da Idade Moderna con unha lingua negada, sin institucións propias, pero con unha economía que non era dun país pobre, propiamente. Villares o di tamén moi acertadamente moitas veces, pudo incorporarse perfectamente na vida, diríamos, na transformación industrial. Pero Galicia non tiña institucións políticas, non tiña institucións propias. Noutros países onde ese fenómeno se produciu, pois esa incorporación de todos os elementos dun país para a idade contemporánea puderon ser impulsados polas institucións propias. E incluso máis que outros países que acabaron convertirse en estados en toda Europa. Excuso decir que isto que acabo de decir dos Habsburgo, basicamente, tamén se reproduciu cos Borbóns franceses. É necesario poñer de evidencia que así como cos Habsburgo vivimos todos dependentes das batallas familiares e dinásticas dos Habsburgos en toda Europa, cos Borbón estuvemos gobernados polos Borbóns franceses. Cando chegou aquí Felipe V, que era neto de Luís XIV, él mismo, cando despedía en París, díxolle que a partir dese momento España e Francia, decían, non serán dúas nacións, sino unha, e todo o país viviu a expensas dos pactos de familia que levaron continuamente, tanto aquí como en América, as guerras continuas contra a Gran Bretaña, o Reino Unido da Gran Bretaña xa naquel momento. Por iso, cando no propio tempo dos Borbón, como pasou no Habsburgo tamén, había personaxes moi importantes gobernando na monarquía en Madrid, e son destacables personaxes como Patiño, o padre Feixóo, un como gobernante e outro como intelectual, que foron do máis destacado que hubo no tempo dos Borbón. As guerras, ademais, tiveron unha consecuencia a través das levas militares. Galicia tiña 600.000 habitantes ou 900.000, as fotos non coinciden, ao principio da Idade Moderna, pero tiña o 12% da poboación de toda a península, salvo o reino catalán aragonés,
e as levas militares, moi especialmente nas guerras sistemáticas de atracción diríamos, de recuperar a Portugal que tuvo a monarquía española, foron sufridas polos galegos de forma moi especial. E como decía antes, e xa me estou chegando ao final, cando chegou o tempo contemporáneo, Galicia pudo, polo tanto, ter un curso normal e as aspiracións nacionais padeceron da inexistencia de institucións propias, cousa que non pasou en Finlandia ou Noruega, que conseguiron a independencia justamente a través das institucións que conservaban, encontraron aínda máis, o sea, a partir dese momento se produciu unha marxinación incluso superior, de tal forma que Galicia, que pasou de 600.000 habitantes ou 900.000 a 1.200.000 a principio do XIX, si queremos entender o que pasou exactamente, e podemos poñer tamén o exemplo de Madrid, a partir dese momento, en 1800, Cataluña tiña a mitad de poboación que Galicia, 600.000 habitantes, mentras Galicia tiña 1.200.000. Cando no comezo do século XIX tiñan os dous países, se non recordo mal, 1.900.000 habitantes, e neste momento Cataluña ten 2 veces e media máis poboación que Galicia. De tal maneira que, con isto termino xa, resulta que a ausencia de institucións políticas a partir do século XV, pero tamén materializada ao principio do XIX, máis aínda cando se acabou a institución do Reino de Galicia, que non tiña moitas competencias, pero era simbólicamente moi importante, e cando incluso as provincias galegas que estaban integradas e todas de alguna forma colaborando na configuración do antigo Reino de Galicia foron reducidas a 4 provincias e cada unha delas dependente directamente de Madrid. Está claro que no 19 hubo circunstancias moi definitivas, unha de desamortización contra o campesiñado, un ferrocarril que tardou anos e anos en chegar, Coruña e Vigo uníronse por ferrocarril en 1943, Zamora e Santiago en 1950, hubo unha serie de decisións de todo tipo no 19 e tamén no 20, no 20, que explican o decaimento demográfico de Galicia, pero tamén explican a resistencia, porque a pesar de todo, a sociedade galega, perdendo, diríamos, peso demográfico, conservou o seu carácter e mantivo hasta hoxe mismo, de tal maneira que nos momentos en que, rarísimos momentos en que no tempo contemporáneo, prácticamente no seno democrático e na Segunda República, foron o país gobernado, o Estado gobernado por unha monarquía caciquil e por ditaduras, e cando hubo momentos de unha certa liberdade, progresou o nacionalismo galego, as aspiracións nacionais galegas, e polo esforzo da propia sociedade, Galicia hoxe en día é un país que, por eso tratei isto ahora neste momento, tratando a marxinación de Paz Andrade, Galicia é un país evolucionado, carente aínda de institucións apropiadas, pero foi polo esforzo da sociedade galega e do propio nacionalismo galego. E en esas estamos, non? E, polo tanto, é bo recordar persoas como Paz Andrade, que incluso foi decisivo, de alguma maneira, polo feito de que, ante o desencontro que había na esquerda nacionalista que naceu nos anos 60, tendo posicións moi diferentes sobre a transición, naquel momento, el foi reclamado, aínda que por intermediación de xente daqui de Galicia, para formar do grupo que negociou a transición, e iso, xunto coas movilizacións populares que hubo en Galicia naquele tempo, inmensas, fixo que Galicia, polo menos, fora considerada como nacionalidade histórica. E agora, neste momento, cando o reto é ser nacións en Europa, incluso Estados en Europa, se non se fai un Estado plurinacional, ese recordo, no que tamén participou Paz Andrade, e que foi propiciado polas movilizacións en Galicia, e pola acción continua no Parlamento galego e na sociedade do nacionalismo, pode ocurrir que, cando haxa que ten que habelo, porque Cataluña e Euskadi teñen un sistema político totalmente independente diríamos, imbatible incluso, o mínimo que pode pasar é que o Estado español sea un Estado plurinacional
e Galicia estará ali, e o nacionalismo galego debe estar preparado para esa circunstancia. E máis nada. Moitas gracias. Moitas gracias. Deixate estar. Ou se queres... No, tú tamén. Agora pidolle a Xavier Ben.